O entorno fluvial de Begonte encheuse esta fin de semana de música e ambiente para comer, como é tradición, a empanada á beira do río Ladra. Isto xurdiu por a iniciativa duns veciños que no ano 69 quixeron facer aquí en Begonte, buscar o atractivo do río e facelo un pouco destacar. Unhas instalacións que o Club de Begonte leva 40 anos abrindo a todo o público para que estes días poidase degustar este produto típico galego en familia e con amigos, nunha contorna privilexiada. Onte collemos nesa mesa, pero hoxe o metou a familia e houve que yo montar a mesa e ben ves. A juventud que se xunta aquí, ayer mismo pola noite, eso era, bueno, impresionante. Toda a xente nova de todo alrededor que se xunta aquí no Club Fluvial. Con eles compartiron mesa xunto ao alcalde do municipio, o presidente da Deputación, institución que achegou 3.000 euros á celebración do festexo. É unha festa xa levaba moitos anos celebrándose, levamos colaborando desde xa fai tempo e non pode ser de outra maneira que dinamizar un pouco a economía local, o que falamos sempre, e tamén poñer en valor un dos produtos máis típicos galegos, que é a empanada. Dá a posibilidade de que os veciños da provincia ou do resto da comunidade galega acheguen a Begonte e vexan todo o bo que ten Begonte, non? E o entorno do río Ladra é espectacular. Unha cita gastronómica de lecer que contribúe a devolverlle a esta contorna o auxe de décadas pasadas.